Benvidas e benvidos unha semana máis. Desta vez temos preparado un gran festival, o Festival do Libro. Amigas e amigos, benvidos ao Xornal Escolar. Adicarlle días ao libro, collerlle o vicio á lectura. Ese é o que queren compartir os nenos e nenas do Padre Feijóo Zorelle. Un gran festival e compartírono con nós con esta reportaxe. Amigas, amigos, atópome no colexio Padre Feijóo Zorelle. E vos sodes? Yo, Lucía. E ti? Mario. Que nos ides presentar? O quinto Festival do Libro. E cal é o lema este ano? Un libro, un amigo. Podemos pasar a disfrutalo? Sí. Quedan as portas abertas para o xornal escolar e vinde a disfrutar. Vamos alá. Me desprendo del abrazo, salgo a la calle y en el cielo ya clareando se dibuja finita la luna. Hola, yo me llamo Giva. Y yo me llamo Fernando. En inglés estuvimos trabajando con el libro Secret of the Stone. Y le mandamos unos postales a los participantes del proyecto Proscross. Y luego tuvimos que buscar información del país que le tocó a cada grupo. Fue una actividad muy divertida. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos. Esta é a nosa clase de cuarto da ESO A. Eu me chamo Carlos. Eu chamo Miriam. Estamos nunha actividade polo quinto Festival do Libro acerca dun taller sobre as inteligencias múltiples. Tamén o valor que ten saber expresarse e como facelo. A min pareceme unha actividade moi interesante porque nunca nos falaron deso. É a primeira vez. Penso que ao longo da vida hai que saber moito deso, de como expresarnos é moi importante. Sí, eu penso que é unha actividade que non se nos mostra moito aos alumnos e que realmente é moi importante, xa que as expresións forman parte de nós, é importantísimo. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos. Estamos a facer un taller de ilustración ca ilustradora Miriam Regos de Santiago de Compostela. Lo primero que nos enseñó Miriam Regos fueron los tres elementos imprescindibles para hacer una ilustración: a liña, a cor e as formas. Estos elementos úsanse para contar contos con imaginación. E logo tivemos que elegir animais, mesturar e crear animais imaginarios. Por exemplo, pulveirón, polvo e tiburón. Like a thunder para cambiar la situación. Maybe you're right and maybe you're wrong. I miss my friends and my brother again. My sister, my mother, my father, I miss you again. My city, my heaven, la lluvia caer. Walking downtown with the sunshine on my face. Hold me now, hold me now. Estamos que ilustradora Miriam Regos. Vamos a facerlle algunha pregunta. Que é o que máis te gusta do teu traballo? O que máis me gusta do meu traballo é que cos meus debuxos podo contar historias e esas historias van as ver os nenos e outras persoas e ao mellor lles dá moitas ganas de debuxar e de imaginar. Deixamos de terminar a túa actividade e vamos a preguntarlle a outras clases. Adeus. Tu casa está muy lejos. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos. Védelo, non paramos. Os desde 5 aniños apúntanse ao Festival do Libro. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos se abrió otra vez. El libro de los abrazos. You make me feel alright.
Entre todas las actividades tenemos el mercadillo de puntos, que consiste en traemos libros, las profes nos dan puntos, que luego los intercambiamos por libros de nuestros compañeros y nos los llevamos. Buenas, soy Iker. Estamos aquí en cuarto B y estamos haciendo un juego que nos acaban de dar una charla. Vamos a preguntar aquí a alguno de qué va el juego. A ver, tú, ¿de qué va esto? Pues tenemos que emparejar las distintas cartas para conocer un poco los distintos historiadores que hay en Orense y lo que hacen. ¿Y la charla qué te parece? Bien. Sí, me parece sobre un tema interesante y bien. ¿Y tú te ves siendo historiador? Creo que no, demasiado difícil. El libro de los abrazos se abrió otra vez. Hola, mi nombre es Valeria, nosotras somos de tercero de SOA y les vamos a explicar en qué consistió más o menos el trabajo que realizamos para el 5º Festival del Libro. Nuestro mural se titula Un libro, un país, y en él hemos plasmado obras de los autores más relevantes de los 28 países que forman parte de la Unión Europea. Yo me llamo Sandra y continuando con lo que dijo mi compañera, hemos imprimido todas las portadas de todos los libros que forman los países y las hemos pegado sobre cada país. Yo me llamo Adriana. Este trabajo ha sido muy interesante porque hemos aprendido geografía y hemos estudiado sobre las vidas de cada escritor de cada país, ya que también hemos elaborado un vídeo sobre las biografías de los escritores. Ui, cantas cosas fixemos este 5º Festival do Libro. Entre o taller de marcapáxinas e a peli do libro da selva pasámoslo genial. Tamén fixemos un scrapbook dos países de Europa e un libro dos amigos. Viñeron os bolechas e fixemos un mural de Charlie Brown. Tamén fixemos unha foto con o noso mellor libro e viñeron un cuarteto de cuerno. Seguro que o ano que ven habrá máis cousas. Acordades do lema? Un libro, un amigo. Adeus. Adeus. Un libro, un amigo, e se o abrazamos, querémolo e compartímolo. E se o facemos cantando, animámosvos ou non a ler. E queremos compartir con vos esta experiencia e este tipo de actividades. Ana Lozano, danos así un pequeno resume de todo o que fixeron, porque queremos tamén animarvos a que o fagades na vosa escola. Ola, son Ana Losada e son a coordinadora do Festival do Libro aquí no Colexio Padre Feijóo Zorelle. Este ano é a 5ª edición e, como todos os anos, xira en torno a un lema, que é un libro, un amigo. O lema é moi significativo porque presenta os libros como amigos que temos sempre para consultar, para vivir aventuras, para buscar respostas. É unha actividade moi especial aquí no centro porque nela participan todos os alumnos de todos os niveis educativos, dende os máis pequeniños, 3 anos, ata os máis maiores, de segundo de bacharelato. Tamén é especial porque é unha actividade plurilingüe. As actividades que inclúe están nos 4 idiomas, castelán, galego, as nosas linguas maternas, pero tamén inglés e francés, que son as linguas estranxeiras que se imparten no centro. É tamén moi especial porque son 4 días de moi intensa actividade.
Non se para, os alumnos están moi entusiasmados porque asumen un papel moi activo. Non só participan en actividades, tamén amosan todos os proxectos que levaron a cabo ao longo de meses. Porque este festival non só é unha celebración, tamén é unha preparación ao longo da cal os alumnos aprenden a ser responsables, aprenden a cuestionarse por que a lectura é importante, por que os libros teñen que valorarse, e tamén aprenden a colaborar. Saber que é moi importante que un colabore cos outros para que as cousas funcionen ben. Gustaríame destacar varias das actividades que levamos a cabo no festival. En primeiro lugar, as visitas que tivemos, que é unha experiencia moi estimulante para os alumnos, porque coñecen a xente de fora, a xente que lle poden aportar moitas cousas. Por exemplo, escritores cuxos libros leron. Por exemplo, tivemos a visita de Fernando Méndez, tamén de Francisco Aldehuelo ou de Mónica Fernández Pintos. Houbo charlas coloquios con estes autores e debatiron acerca do libro e tamén acerca da importancia de ler. Ademais de escritores, tamén recibimos a outro tipo de artistas. Estou-me lembrando de Rafael Cachaldora, que é un artista moi querido aquí no centro porque xa colaborou cos alumnos noutros proxectos. Outra artista, a ilustradora Mini Arregos, que foi moi amable de vir dende Santiago de Compostela. Ademais de visitas, hai actividades onde a creatividade dos alumnos é moi evidente, non só a responsabilidade, senón a súa capacidade de crear. Por exemplo, houve unhas posta en escena de obras teatrais que eles mesmos escribiron. Son obras teatrais onde se mestura a ciencia e a literatura, dúas ramas que aparentemente son distantes, pero que teñen moito que ver. Outras actividades nas que os alumnos tiveron que ser creativos foron a redacción de microrelatos, onde teñen que escribir en pouquísimas palabras unha historia. Isto é unha actividade que lles axuda a reflexionar sobre a concisión da linguaxe. Que máis? Nos nenos máis pequeniños fixeron actividades máis manuais, non tan abstractas. Por exemplo, obradoiros de marcapáxinas, obradoiros onde crearon contos coas súas personaxes favoritas, obradoiros en inglés, en francés, onde viron o uso de idiomas nun contexto real e moi significativo. Falando de idiomas, tamén quería recordar dúas videoconferencias que tiveron con dúas falantes nativas en francés. Unha Leticia Bancart, que é unha profesora belga, e Gossin, que é unha profesora tamén de Bruselas. As dúas son belgas. Agora o festival está a piques de rematar, xa só queda esta tarde, onde terá lugar a clausura. Se valorará o traballo dos alumnos, se reflexionará sobre todo o feito durante o festival, se entregarán premios e logo se pensará sobre como mellorar con vistas a xa sexta edición. O primeiro que faremos será buscar un novo tema e así crear un novo lema. Isto é todo sobre o Festival do Libro. Agardamos que vos gustase esta iniciativa e esperamos vos o ano que ven, coincidindo co Día Mundial do Libro. Imos facer unha pequena pausa e voltamos nuns minutiños. Eu me quedo aquí disfrutando da natureza, sabedes que me gusta moito.